Vale, imos a ver agora como acceder á videoconferencia. Estamos na aula virtual, entramos co noso usuario e contrasinal, imos ao noso curso, neste caso é o da titoría, e, como vedes, aquí tedes xa unha imaxe da videoconferencia. Simplemente a profe abre a sesión 5 minutiños antes do que estea plantexado. Imaginade que empezamos como no cole ás 9:30. Bueno, pois a partir das 9:20, 9:25, a mestra abre a sesión e vos entrades na vosa aula e clicades sobre ela. Vale? Se vos abre este cadro e decideslle que sí, a abrir Cisco Webex Meeting. Xa entraríades na miña sala e simplemente a vosa opción sería unirse á reunión. Vale? Así de sinxelo. O mesmo para as familias que queiran reunirse comigo por videoconferencia, eu mandaríalle por correo electrónico a ligazón a esta sala, ou poderían inclusive entrar desde o usuario do seu fillo ou filla, e sería igual. Eu tería que iniciar a sesión antes e vos simplemente clicaríades aquí, ou pegaríades no navegador ao enderezo que eu vos daría. De acordo?